unha cousiña, Xacobe, unha dúbida que teño eu, non? Unha cousiña que me entrou así. Sin importancia. Sí, sen importancia, pero que fai este blog aquí? Bueno, muller, me preguntas polo blog e non me preguntas polo sofá que apareceu antes. O sofá pareceme maravilloso, pero o blog non sei para que serve. Pois mira, xa que estamos aquí, digo eu, pois vou aproveitar para pintar algo do encoro, para pintar Porto Marín, que sei, pintar unha paisaxe, a mí me gusta moito debuxar. Xa, e tens que traer este blog, non? Que é un blog comodísimo para levar aí no peto. Bueno, muller, é que hoxe en día a xente nas súas casas teñen unhas teles gigantes, entonces nun blog pequeno non sirve para nada. Pero bueno, tamén che digo unha cousa, non vin pintar agora un debuxo paisaxístico. Non. Sabes o que me apetece pintar? Que? Quero explicar dun forma gráfica a xente que está na casa vendo a televisión como quero que sexa este programa, esta actuación, esta presentación túa é máis miña. A ver, como queres que sexa? Home, como dirías ti que ten que ser? Home, eu diría que fose redondo o programa e redondo todo. Redondo, pois un programa redondo, moi ben, aí está. Eso é moi fácil de pintar. Fácil, redondo... Bueno, muller, tampouco traio un compás, non vamos ir ao detalle. Non, tes un pulso de ciruxán. Bueno, isto é un círculo, é un programa redondo como unha bola, por exemplo. Como unha bola. Sí, como unha bola, llegaste tú a mi vida. Pero eu digo que aparte de ser redondo, eu creo que ten que ser algo de programa, digo eu, que de peso. Por que de peso? Que me estás chamando? Non, muller, de peso os contidos, de peso a túa presentación, máis a miña, o sea, de peso todo en global. Ah. Un programa redondo, de peso, ten moito sentido, como unha bola. Sabes que é isto? Pois son como 3 ollos, unha bola marciana, unha bola... Unha bola de bolos, Paula. Unha bola de bolos. Sí, xa está, xa temos un programa redondo e de peso. Como unha bola de bolos. Xa, está ben, non che vou dicir que está mal, está ben, pero ti és mago. Algo de máis xa poderías facer, aparte de debuxar unha bola de bolos, segundo ti. E aparte de ter un programa redondo e de peso, si é un programa máxico, eso sería impresionante. Atención. Atenta, Paula. 1, 2... e 3. Unha bola de bolos. Etes. Ai, como fixeches? Ai, Xacobe, como fixeches? Maxia. Ai, dimo, veña, dimo. Maxia tamén os seguintes vídeos que vamos a ver.